A Asociación de Dano Cerebral Adquirido, Sarela, e o Concello de Rianxo chegaron a un acordo para que a entidade radicada en Santiago abra na localidade un punto informativo especializado, semellante ao que posúe dende hai anos en Ribeira, no Hospital da Barbanza. Estará emprazado nas dependencias de servizos sociais, e nel darase servizo tamén aos concellos de Dodro e Lousame. Para prestar un servizo de asesoramento que a día de hoxe na comarca únicamente se presta en Ribeira e agora, pois, bueno, vai estar tamén aquí en Rianxo, en concreto no Departamento de Servizos Sociais, para tamén prestar esa atención aquí, por suposto, a xente do noso municipio, pero tamén a outros municipios da contorna, e que estes non teñen, por tanto, que desplazarse a estes outros puntos que existen, a este de Ribeira, pero tamén hai en Santiago ou noutros puntos. Dende a entidade agradeceron ao Concello a boa disponibilidade á hora de permitirlles poder abrir este punto de información e asesoramento ás familias afectadas por este tipo de doenza. Como representante da Xunta Directiva, non teño máis que agradecer ese esforzo que por parte do Concello, que me consta que se está a facer, e que ten por obxectivo que as familias do Concello, dos concellos limítrofes, teñan esa información pronta e adecuada á súa situación. A atención será gratuita e con cita previa a través do teléfono de Sarela 981 57 70 37 ou ben a través dos propios departamentos de servizos sociais dos concellos. É un punto que vai estar atendido por traballadores sociais de Sarela, no que ofrecemos un espazo onde resolver dúbidas relacionadas co dano cerebral adquirido e cos seus cuidados, donde orientar un pouco na volta ao domicilio, tras a alta hospitalaria, naqueles casos nos que o dano cerebral adquirido está máis recente, de informar tamén de recursos que son específicos de dano cerebral. Ademais da posta en marcha deste punto de información, Sarela quere achegar tamén a realidade do DCA á poboación en xeral, a través de diferentes actividades. A primeira delas terá lugar xa este vindeiro mércores 28, ás 5 da tarde no Auditorio Municipal. Será unha charla dirixida á poboación en xeral, na que se abordarán aspectos xerais sobre o dano cerebral, como poden ser as causas, a prevención ou recursos de atención, entre outros.